Señor presidente da Xunta, señor presidente do Parlamento, prezado conselleiro Román, prezada Rosario Álvarez, presidenta do Consello de Cultura Galega, bueno, prezados todos. En primeiro lugar, quero expresar aos membros do xurado o meu máis fondo agradecemento polo seu fallo. E a todos aqueles que desde o ano 1977, cando comecei a publicar na revista galega Teima, me axudaron e me deron a oportunidade de poder expresarme a través da foto, tanto no profesional como no creativo. É esta unha larga lista de nomes que, por non faltar a ninguén, non citarei. É unha honra para min, é un importante paso para o reconocemento da fotografía galega como arte e creación que un fotógrafo reciba por vez primeira este premio. Porque eu me defino como fotógrafo, sin complexos, non como os que din ser artistas que usan a fotografía, como se chamarse fotógrafo fose unha minusvalía. As minhas imaxes non precisan dun manual para entendelas. Que fose eu elixido e, polo tanto, o encargado de abrir camiño, unha vez máis, no eido da fotografía, é un reto. Pero tamén é unha grande orgullo para un rapaz do barrio coruñés de Monelos. É xusto lembrar algúns dos fotógrafos galegos que, como Pacheco, Luis Casado, Manuel Ferrol, Virgilio Vieitez, José Suárez e tantos outros situaron a fotografía galega no mapa da cultura da imaxe universal e que son o cerne da que debería ser a fototeca galega e merecentes de que protagonicen as coleccións de arte nos museos galegos, a carón de Luís Seoane, de Laxeiro, de Colmeiro, de Leopoldo Nova. Entendo a fotografía non só como un medio de vida, senón, ás veces, como un xeito de vida, como a maneira de relacionarme en sociedade. E é na difusión onde sinto o meu compromiso coa fotografía, coa sociedade, co meu tempo. No meu concepto da creación é fundamental a función social da arte. Aquí, na Cidade da Cultura, temos a ocasión de ollar a traxectoria de Isaac Díaz Pardo, que xunto con Luís Seoane fusionaron a arte coa industria, dándolle un sentido social ao que facían. Eu sinto unha fonda admiración destes seguidores da Bauhaus. Por iso é a razón dos meus comenzos no fotoxornalismo e de seguir agora no fotodocumentalismo. Os fotógrafos conseguimos deter o tempo. Toda foto é recordo, é saudade. Por iso tamén é documento, testemunha de algo xa pretérito. Eu non comparto a contradición entre carácter documental e creativo. Implícitamente, as dúas almas da imaxe van xuntas. Son intrínsecas ao seu ser. A diferenza está na calidade da imaxe, non no estilo acadado. Levo máis de 60 libros de fotografía onde retratei Galicia desde todos os puntos de vista. Da man do deseño de Xosé Díaz. Así, o Camino de Santiago, o País das Vacas, os Rostros da Memoria, os Rostros do País, o Vento nas Velas, Airiños Aire Rosalía, Galicia unha Festa, en fin. Entre todos van conformando o gran retrato colectivo dun país, o noso. Pero o proxecto máis querido e onde me identifico, que levo facendo desde os anos 80 do século pasado, con diferentes nomes, Galicia, sitio distinto, Galicia, terra nai, Galicia is my country,
onde retrato a transformación da cultura labrega e marineira nun mundo globalizado, sempre cunha mirada irónica. En estas estou e seguirei. Ideas e proxectos non faltan e folgos tampouco. Moitas gracias, Rosario. Eras ti a que debías de estar aquí. E gracias aos meus pais, Lila e Toncho. Vai por eles.